Dios, que fríos estamos. Boas noites, parroquia! Bueno, xa outra cousa. Veña, outra oportunidade. Boas noites, parroquia! Bueno, mirade, dende a banda de música de Santa Cruz de Ribadulla estamos encantadísimos de presentarvos o noso espectáculo Ribadulla Rock. Neste concerto imos fusionar a potencia do rock coa elegancia e a tradición dunha banda de música. Interpretaremos temas de bandas míticas como AC/DC, Queen, Deep Purple nun concerto especial e cheo de enerxía. Acompáñanos hoxe nesta aventura 3 músicos que son uns auténticos virtuosos dos seus instrumentos. Bogán, onde estás? Dame ritmo, por favor. Brian May, Eric Clapton ou Jimi Hendrix son algúns dos grandes guitarristas que fixeron historia no rock. Pero ningún deles pode igualar o talento, a destreza e o estilo do noso guitarrista. Chegado dende o veciño concello de Teo, máis concretamente dos Tilos, é un artista polifacético, mestre de guitarra e futuro piloto de avión. Aínda lle sobra tempo para ver series de anime xaponesas. Un fortísimo aplauso para Pablo Terraga. Dale, Bogán, dale, lleva. Dende Calo, tamén no concello de Teo, chega o talento en forma de baixo eléctrico. Este artista aficionado ao Racing de Ferrol fai ou fará que os nosos corazóns latexen ao ritmo da música. Profesor de percusión, toca o baixo por afición, auténticamente increíble. Un fortísimo aplauso para David da Pena. Seguimos. Preparadevos para quedarvos maravillados coa paixón, co carisma e coa maxia do noso teclista. Chegado dende Lapido, en Ames, é colaborador máximo da charanga Bebe Mais e un estudioso da toponimia das parroquias de Galicia. Un fortísimo aplauso para o sobriño de Sara da Portela e neto de Carme do Gicho, Xian Ardión. Jimmy Page, guitarrista de Led Zeppelin, dixo sabiamente que a música expresa-nos mellor que as palabras. Así que, maestro, prepárate. Prepárate que vas a sudar. Bogán, xa podes parar.